Que tal, como están? Moi boas noites, sean benvidos unha semana máis a este foro da actualidade. Un foro no que hoxe queremos falar da inserción laboral das persoas con discapacidade, tamén da actualidade, de como se atopan a día de hoxe, tamén os recursos cos que contan neste 2015. Para isto xa estamos na compañía de Anxo Queiruga, presidente do COGAMI. Anxo, moi boas noites. Boas noites. Grazas por acompañarnos. Xosé Ramón Girón, presidente de FEACES Galicia. Xosé Ramón, boas noites tamén. Hola, boas noites. Grazas por estar connosco. Tamén nos acompaña Delmiro Prieto, presidente de Down Galicia. Delmiro, boas noites. Hola, boas noites. Bueno, moitísimas grazas aos tres por estar connosco. En primeiro termo, de que xeito comeza cada unha das vosas confederacións, asociacións este 2015? Con que folgos? Anxo, comezamos contigo. Bueno, con folgo sempre con ilusión, non? Quer decir, sempre eu venho comentando que para o sector das persoas con discapacidade vivimos históricamente en crise, polo tanto, é dicir, o 2015 ten que ser un ano pois que nos axude a mellorar a situación que vimos atravesando nos últimos anos, porque as persoas con discapacidade non somos alleos ao que ven pasando na sociedade no seu conxunto e, polo tanto, nós sufrimos dunha maneira directa esta crise acuciante que levamos pois nos últimos 5 ou 6 anos, non? Temos que agudizar máis, se cabe, o inxenio para pôr en valor as capacidades das persoas. Optimizar máis os recursos non é posible, porque sempre o viñemos facendo así. Nós eso de máis con menos, pois para nós foi recurrente, e polo tanto o que temos é que chegar dándolle unha resposta ás necesidades que teñen as persoas con discapacidade e as súas familias. O que non pode ser é que no 2015 unha persona con discapacidade sexa un problema para a súa familia, e sobre todo aquelas persoas con discapacidade que están moito máis illadas, que son as compañeras e compañeros que viven no ámbito rural, e aí hai que facer especial fincapé e tamén no que é nos temas de atención temperá, vale? Que é dicir, os nenos e as nenas que teñen algunha discapacidade teñen que ser prioritarios na súa atención, e polo tanto temos que esforzarnos dende COGAMI e as entidades do movimento asociativo na defensa dos dereitos das persoas con discapacidade por riba de todo, non? Xosé Ramón, dende FEACES Galicia, de que xeito, con que folgos? O mesmo que lle preguntaba Anxo Queiruga, comenzamos este 2015? Bueno, pois comenzamos conseguindo non dar un paso atrás nestes últimos anos en canto pois a calidade ou a cantidade de servicios que conseguimos poñer en pé nos últimos 25 ou 30 anos, e como todos os anos, que Anxo describiu moi ben, nós somos xente que está moi acostumada a vivir co mínimo, sempre estamos nunha situación económica pois cando menos moi frágil, moi pouco consolidada, non só porque hai problemas de carto, sino porque o traballo que temos por diante é enorme, e entón pois somos pois asociacións que cando conquerimos algún tipo de financiación, sexa grande, sexa pequena, sempre é para o mesmo, que montar servicios. Que pasa? Que unha vez que os montas hai que mantelos dun ano para outro, etc. Entón sempre vamos aí un pouco resoplando. Nos pensamos que, bueno, que vai sendo hora de que algún día nos sentemos a falar das necesidades da xente que teñen discapacidade por mor de enfermedade mental. É un colectivo bastante invisibilizado, pouco coñecido, e probablemente por aí sexa un dos veiros que temos que este ano darlle algo máis de pulo, non? E logo unha cousa que comentou Anxo que é importantísima, que é a atención temperá. Temos que conseguir, por unha vez, que establecer algún tipo de protocolo, de plan de actuación con un mínimo de financiación que a faga mínimamente viable para poder empezar a traballar con rapaces dende o momento en que xurde o brote da enfermedade, non? Delmiro Prieto, dende Galicia, mesma pregunta. De que xeito comezamos este ano? Pues hombre, yo creo que de momento este año lo empezamos lo mismo que terminamos el pasado. O sea, pocas diferencias hay en este sentido. Efectivamente, si estamos hablando de un sector, de un colectivo que permanentemente vive en crisis, también hay que decir que cuando se produce alguna, en los términos en los que se produce, la que estamos viendo en este momento, lógicamente se acusa más y se resiente todavía más que el resto de la población. De este momento pues hablar a lo mejor de lo que es integración, de lo que es inclusión, mejor todavía.
Yo creo que partiendo de algo que es fundamental, y eso que es como un término conceptual, y es que es una persona que tiene algún tipo de dificultad, del tipo que sea, lo primero que tenemos que tener en cuenta es que es una persona y que forma parte del tejido social del cual formamos parte todos. Eso es lo que en principio tendríamos que tener como base y, partiendo de ahí, extenderlo a todo lo que es el conjunto de la vida de una persona. En ese sentido, pues para no ya ahondar más en lo que les acaba de exponer, yo tengo que decir que el 2015, por fecharlo de alguna manera, empieza yo creo que con alguna preocupación. Sobre todo en lo que es todo este apartado, en el ámbito de la inclusión, en el ámbito de la participación en el conjunto de la sociedad de las personas con algún tipo de dificultad, como es el caso. Y me refiero fundamentalmente en algo que es tan básico y tan importante para todos, y sobre todo para los niños, como es la educación. Pues nos está entrando en vigor una normativa que precisamente es excluyente. Porque dentro de lo que es el ámbito educativo, una vez que entra en vigor, si es que se aplica y nadie lo remedia, las personas que tengan, todo aquel alumnado que tenga algún tipo de dificultad, va a llegar un momento en el que queden excluidos del sistema educativo ordinario y son segregados hacia lo especial o hacia aquello que le llamemos como le queramos llamar, pero es segregador. Esto es perjudicial no solamente para estas personas, sino para el conjunto. ¿Y por qué digo que es para el conjunto? Porque en el momento en el que estás formando a una parte de la población en la ignorancia de la existencia de otra, quiere decir que no estás formando a las personas en el conocimiento amplio de lo que es su base social, sino que se les está formando de una forma diferente. Por eso digo que yo, en este momento, y tampoco para extenderme más así de entrada, creo que empieza con preocupación dentro de lo que podemos considerar el ámbito de la inclusión social de las personas. Seguimos falando desa integración, desa exclusión, e falamos desa eliminación das barreiras. Eu non sei como nos últimos anos foi evolucionando, non, esa eliminación de barreiras en todos os sentidos. Falamos de físico, falamos tamén psíquico, como non podía ser de outro xeito. E en que parte do camiño nos atopamos, Anxo? Bueno, eu creo que aí queda un longo camiño ainda por percorrer, vale? Quer dizer, eu sempre o digo, as barreiras máis visibles quizás sexan as barreiras arquitectónicas, sí, vale? Pero eu a menudo non o comento, quer dizer, as barreiras que realmente impiden que o sector das persoas con discapacidade avance son as barreiras sociais, quer dizer, e moitas veces, bueno, pois o comentaba tamén Girón, non, na súa intervención, quer dizer, hai partes do colectivo e do sector pois que non se ven, como neste caso pois comentaba Girón das persoas con enfermedade mental, non? Temos que avanzar en eso, quer dizer, Telmiro me comentaba con respecto á inclusión educativa, é dicir, unha sociedade avanzada non se pode permitir prescindir dunha parte da sociedade, dunha parte importante. As persoas con discapacidade somos persoas que temos obrigas e que temos dereitos. En España e en este país hai un montón de normativa, vale? Pero tamén hai pois un montón de recunchos para non cumprila, vale? O primeiro que temos que facer é ordenar esa normativa. Hai unha convención de dereitos humanos das persoas con discapacidade que ratificou o goberno do Estado español, ratificou o Parlamento galego, e hai que porse dunha vez por todas a traballar en ela para, en definitiva, para que as persoas con discapacidade teñamos unha igualdade de oportunidade real e efectiva, non? Documentación e papeles. España é un país moi avanzado en isto, pero insisto que o que hai que poñerse máis á obra e a desenvolvela creendo realmente nas capacidades das persoas con discapacidade e sendo conscientes de que unha sociedade como a nosa non se pode permitir prescindir deste máis de 10%, neste caso da población galega, que é o que representa o colectivo das persoas con discapacidade. Xosé Ramón, en que parte do camiño nos atopamos segundo o CEACES Galicia? Bueno, pois, por continuar co razonamento que estaba facendo Anxo, estamos nunha situación onde os gobernos, os autonómicos, os centrais, os europeos, levan 10 anos firmando un montón de papéis, un montón de declaraciones, a Declaración de Dereitos Humanos, a Organización Mundial da Salud fixo firmar un montón de papéis. Para facerles unha idea, nestes momentos, a definición de discapacidade non parte de cal é a discapacidade que ten a persoa, senón cales son as barreiras que a sociedade lle pon a esa persoa para integrarse. É dicir, hai un cambio absoluto de paradigma no concepto de discapacidade
E o que hai que facer é poñela a funcionar. Que ocorre? Que moitas veces este tipo de grandes convencións, de grandes documentos que firman os Estados, dá a impresión de que se firman un pouco, pois, bueno, pois porque hai que facelo, porque, en fin, é o que manda os tempos nos que estamos, ou non facelo queda como feo. E o que temos xa que empezar a pedirlle que sexan, bueno, pois, responsables do que está posto nos papeles, xa que firmaron, eso está aí, e, polo tanto, o Estado ten que facer un esforzo enorme en aplicar aquelo que se comprometeu a facer. E que penso que é un traballo dos que estamos na mesa facer de martillo pilón durante o tempo a partir de ahora este ano, recordándolle aos Estados, aos gobernos, que hai unha serie de compromisos que están aí e que hai que empezar a traballar sobre eles e que de alguna maneira, se non o fan, están incumplindo unha lei. E esta é unha percepción que todavía os gobernantes non teñen, eles non teñen esa sensación de estar incumplindo nada, cando realmente, bueno, eles se comprometeron públicamente por escrito, e pensamos que hai que ir adaptando a situación das persoas con discapacidade ao que é a situación real. É dicir, pasaron moitos anos dende que comenzou todo isto e ahora mesmo, digamos que hai toda unha marea internacional a favor de cambiar radicalmente esas definicións, esas maneiras de ver a discapacidade, e penso que temos que aproveitar esa ola, subirnos a ela e facer que se cumplan dunha vez por todas aqueles compromisos que están firmados, non? Delmiro Preto, dende Down Galicia, en que parte do camiño nos atopamos? Contanos. Mover un elefante a soplidos es muy difícil. Sí, pero é o noso traballo. Ya lo sé, y de hecho creo que hay bastante constancia de ello, pero también no por eso hay que ser conscientes de la dificultad que supone, y no porque sea difícil, sino yo creo que muchas veces porque es que no hay voluntad de hacerlo. Mira, precisamente con motivo de la comparecencia que todos tuvimos ante la Comisión No Permanente del Parlamento de la sentencia del CIEM, yo hacía la siguiente reflexión. 13 de diciembre del 2006, creo que fue, la ONU aprueba la Convención Universal de los Derechos de las Personas con Discapacidad. Marzo del 2008, el Estado español se suma, se adhiere, la firma y la asume como propia. Con posterioridad lo hace el Parlamento de Galicia. Y la pregunta es, ¿una foto muy bonita para qué? Nada más que para eso. Yo estoy seguro que 2 semanas después de haber firmado aquel documento, la mayor parte de los que la suscribieron ya no se acordaban que lo habían hecho, ni saben qué quiere decir. Y para muestra, a lo que me acabo de referir precisamente de la Ley de Educación, que contraviene de la A a la Z la propia Convención. Entonces, ¿para qué sirve? Segundo, efectivamente, hay que estar ahí, pero seremos conscientes de que quien hace la ley es quien primero la incumple. ¿Qué está pasando con el empleo y el empleo público? Hay normas y hay legislación que dice que todas aquellas empresas, todas aquellas entidades, instituciones, etcétera, que tienen un porcentaje de trabajadores, tienen que tener precisamente una reserva para personas que tengan algún tipo de dificultad. ¿Alguien me quiere decir cuántos hay en la administración? Sea la autonómica, sea la local, sea la provincial, me da igual. ¿Cuántas personas con algún tipo de dificultad, de discapacidad intelectual física hay empleadas? Es decir, quien hace la ley es quien primero la incumple. Entonces, bueno, ¿es difícil? No, es cuestión de voluntad. Y yo la pregunta que me hago muchas veces es si realmente cuando estamos todos o cada uno sentado ante alguna de las autoridades correspondientes en la materia y nos dicen que sí, que efectivamente que eso es así, realmente lo creen. Porque es cuestión de credibilidad. Si alguien realmente cree eso, pues no tiene que resultar tan complicado ni difícil dar un paso al frente y efectivamente empezar a aplicar la ley que ellos mismos hacen. Facía referencia, Delmiro, a dous asuntos tamén importantes. Falamos desa inserción do mundo laboral das persoas con discapacidade. Eu quería preguntarvos agora por como está marchando, como está evolucionando. Sé que evoluciona nos últimos anos, e tamén un pouquiño dentro do poder público, pois o que facía de referencia, non? Realmente nas súas políticas e coa execución das mesmas teñen en conta a día de hoxe as persoas con discapacidade, Anxo? Bueno, es decir, aí hai que recordar que houve pois un recorte drástico das políticas activas de empleo en todo o territorio nacional, vale? Aquí como entidades que, bueno, pois que estamos nesta mesa e que formamos parte do CERME Galicia, desde o CERME pelexouse para que as entidades do sector da discapacidade
e se mantuveran o que eran os orientadores e técnicos de emprego, vale, unha parte do financiamento das medidas activas de emprego, e conseguiuse que unha parte se mantuvera, pero unha parte, a outra parte desapareceu, vale? Aí levounos a ter que redoblar esforzos para manter o personal que tiñamos dentro das posibilidades e buscar outro tipo de financiación, outro tipo de recursos para manter o que eran os servicios de intermediación laboral en funcionamento. A nós, ainda a día de hoxe, é un servicio onde temos un déficit moi importante, vale? O víamos pois na última xunta directiva e tamén recentemente, onde Cogami este servicio pois perde 200.000 euros cada ano, os últimos 2 anos, e polo tanto é un tema que nos estamos repensando, porque é verdade que estamos dedicando moito esforzo, hai casi 50 profesionales en todo Galicia traballando de cara á inserción laboral de persoas con discapacidade, pero necesítase, non pode ser só un compromiso da administración autonómica, porque non é suficiente, e é necesario pois que os concellos e as propias administracións provinciais pois teñen o seu compromiso de financiar este tipo de servicios, porque son servicios específicos para persoas con discapacidade e que requiere dun coñecemento e dunha especialización moi concreta, vale? E despois, bueno, quer dicir, con todo eso e co esforzo que se ven facendo, pois hai que dicir que o que é en Santiago e comarca, pois no ano 14 fomos quen de atoparlle traballo a 147 persoas con discapacidade que cando menos teñen un contrato de unha duración de 6 meses, vale? En total foron 204 contratos, sí que se ve que a contratación é de menor calidade tamén no caso das persoas con discapacidade, polo tipo de contratación que se fixo, e despois tamén dicir que o correspondente ao Concello de Santiago foron 84 persoas con discapacidade a que atoparon un emprego a través do Servicio de Intermediación Laboral. Isto supón un esforzo moi significativo e moi importante, en este caso pois para Cogami, para manter este servicio en funcionamento, porque despois aquí pois hai distintas accións, vale? Porque non nos esquezamos que para as empresas é un servicio gratuito e o que nos comprometemos é que en 48 horas e ofertamos 2 candidatos por cada oferta de traballo que nos fan, que se asusten ás necesidades que nos solicita a empresa. Hai unha visita de captación de oferta de traballo, hai visitas para conveniar os períodos de prácticas das persoas que se forman, quer dizer, hai un traballo, hai accións de técnicas de búsqueda de emprego, quer dizer, hai un traballo moi intenso, moi individualizado co noso colectivo, co grupo de persoas, e isto pois requiere dun compromiso e dunha financiación un pouco por parte de todos, porque senón, efectivamente, se desmantelan estes servicios que non somos quen de sostelos. Xosé Ramón, falamos desa inserción laboral das persoas con discapacidade en DFEFES Galicia, falamos tamén, por así decirlo, desas políticas que se levan a cabo en dos gobernos. Vamos a ver, nós pensamos que é absolutamente imprescindible, inda que eu entendo que en un momento onde o traballo é un ben tan escaso e, polo tanto, ten un valor específico alto, nós temos que seguir exigindo a administración que faga unha discriminación positiva respecto ao emprego cando fala de persoas con saúde mental. Por qué? Porque é a súa obligación legal e, ademais, é unha obriga absoluta axudar a normalizar a vida das persoas que máis difícil o teñen. Ese é algo que está aí e que hai que facer. Nós desde FEAFES temos moi claro que o que mellor vai a pronosticar a evolución dunha persoa que ten un problema fundamental a longo plazo é a inserción laboral, incluso por riba das calidades que pode haber en canto aos diagnósticos e os tratamentos. Pois por qué? Porque somente es cando unha persoa síntese un ciudadano que ten un emprego, que ten unha serie de responsabilidades, recibe un salario, etc., normaliza en definitiva a súa vida, cando empeza realmente a sobrepasar a enfermedade. Nós temos, un servicio específico de emprego para persoas con enfermedade mental que chamase ODEN, que está, funciona conxuntamente co Servicio Público de Emprego, no cual traballan persoas especializadas en buscar empregos acordes
cas posibilidades das persoas que nós queremos empregar e desenrolámoslo a través de 9 programas distintos, están, en fin, pois, en colaboración con entidades autonómicas, outras pois con fundacións ou con sectores empresariales, que en definitiva o que trata é de, bueno, ir pouco a pouco convencendo aos empleadores de que unha persoa con enfermidade mental pode traballar e que ademais a experiencia que temos aquí en Galicia, que é bastante longa xa, demostra cos números na man de que non só se pode facer, senón que prácticamente o 100% ao cabo de ano manteñen o posto de traballo, é dicir, que é unha persona absolutamente na que se pode confiar a hora de sentarnos a traballar, non? Demira Prieto, dende Down Galicia, que é o seu posicionamento en respecto a estes asuntos, nesa inserción laboral e nesas políticas, seguro que se quedou un poquinho claro que se levan a cabo, sé que se levan en los gobernos. Sí, pues ya he hecho un poco la aclaración, entrando en el terreno de lo que es el mercado laboral en su conjunto. Decir primero, y que yo creo que llegar a una situación de adulta y tener un empleo es un objetivo, es un fin. Para llegar ahí hay que empezar desde el principio. Y cuando una persona nace, y sobre todo con algún tipo de dificultad, lo que se acaba de hablar en este momento, bien desde atención temprana, desde el ámbito educativo, desde el ámbito formativo, etcétera, etcétera, son todo actividades y políticas transversales que inciden en un fin. Ese fin es llegar a un estado adulto en condiciones de poder incorporarse al mercado laboral. ¿Por qué? Entre otras cosas, porque esa persona, aparte de ser autónoma, poder llegar a ser autónoma, en otros casos también sirve para prevenir lo que es situaciones de dependencia. Tanto que estamos hablando de la dependencia, y siempre, en estos casos, analizado desde el punto de coste, del coste que tienen las cosas. Hay cosas que son gastos y otras cosas que son inversiones, depende también muy bien quién las diga. Pues bueno, pues haciendo todo esto, y que en muchos casos tiene un coste mucho menor que haciendo las políticas asistenciales, se llega a una situación en la que se puede prevenir esa dependencia. Una vez que se llega a ese punto, y bueno, lo mismo que se comentó antes, pues lógicamente también hay unos sistemas de formación prelaboral, que bueno, no voy a extenderme en el gallo porque sería bastante complicado, pero bueno, que sí inciden precisamente en eso. Y lo mismo que hablaba antes de lo que son las administraciones públicas, tengo que decir que desde la iniciativa privada es justo todo lo contrario. O sea, la respuesta que hay es una respuesta francamente satisfactoria e interesante, y con casos, ni uno ni dos, sino unos cuantos, que cuando una persona, cuando un joven llega, se incorpora a una empresa a trabajar, pues resulta que se termina quedando. Y lo que nos transmiten precisamente los distintos miembros de esa empresa, pues yo me gustaría que fuese público para que todo el mundo lo supiera. Efectivamente, las personas, todos somos iguales, todos somos diferentes, todos tenemos nuestras habilidades y nuestras debilidades. Pues a nosotros, a cualquiera de nosotros, se nos presupone capacidad para todo. A una persona que tiene una dificultad se le presupone dificultad para todo. No, pues valoremos a las personas por lo que son y también por sus capacidades, no solamente por sus debilidades. Y el mundo laboral, el ejemplo que está mostrando, y sobre todo desde la iniciativa privada, pues es ese. Naturalmente, que pueden ejercer un trabajo, lo ejercen y se quedan. Quedanos 2 minutos de tertulia, quedanos moi poquinho tempo, así que nada, en menos dun minuto, Anxo, cal sería a principal reivindicación que a día de hoxe teríades dende Cogami? Contanos. Bueno, é dicir, a principal... Me que serán moitas, pero bueno. Son moitas, non? Pero, é dicir, que dunha vez por todas sexamos quen de que cando falamos, e políticamente se fala moi a miúdo de que as políticas transversais para as persoas con discapacidade, pois que efectivamente é así, non? É dicir, non podemos estar facendo departamentos estancos, pois cando falamos de persoas con discapacidade, ou ben falamos de benestar ou falamos de sanidade, non temos que falar cando falamos de ocio, cando falamos de emprego, cando falamos de vivenda, cando falemos do que falemos. E os concellos teñen que planificarse tendo en conta a diversidade, e iso no escalafón da cadea que corresponde, pois o mesmo as diputacións e o mesmo a administración autonómica. As administracións autonómicas teñense que implicar todas as consellerías do goberno. A discapacidade non é un tema de benestar, e sanidade imos cando estamos enfermos, máis nada, non estamos enfermos todo o ano, nin moito menos, non? Por lo tanto, teñamos claro este tipo de cousas, poñamos en valor as capacidades das persoas, o apuntaba tamén Delmiro, que é dicir, vexamos estes temas como unha inversión en calidade de vida e como unha cuestión de justicia social, con un colectivo que ten unha desventaxa importante e que ademais é un colectivo frágil e que vive momentos casi cada ano de incertidumbre, non? En menos dun minuto tamén, de Fafes Galicia, se chamamos principal reivindicación. Pois por apoiar o que acaba de decir Anxo. É absolutamente imprescindible que a Administración sexa capaz
de organizar o que sexa que facer, de tal maneira que as políticas sean transversais a todas as consellerías, todos os servicios de administración pública e conseguir que eso se leve ao mesmo nivel nas diputacións e nos concellos. Xa para rematar, este foro de actualidade dende Daun Galicia, del Miro Prieto, principal reivindicación. Persona con discapacidad, en primer lugar, es una persona. No es un sujeto de compasión, es un sujeto de derecho. Inclusión y respeto. Y una persona con discapacidad no es una persona enferma. Lo dejo. Pois con estas conclusións, con estas reivindicacións que damos, Anxo Queiruga, Xosé Ramón Girón, del Miro Prieto, moitísimas grazas por estar connosco. Seguiremos analizando toda esta actualidade neste foro en Santiago Televisión. Un auténtico placer. Moi boas noites. Boas noites, gracias. Boas noites tamén a todos vostedes. Pasen boa noite. Lembren que voltamos aquí en 7 días con o noso foro de actualidade con máis novas destacadas. E sean felices. Ata loguinho a todos. Que tal, como están? Moi boas noites, e sean benvidos unha semana máis a este foro de actualidade. Un foro no que hoxe queremos falar da inserción laboral das persoas con discapacidade, tamén da actualidade, de como se atopan a día de hoxe, tamén os recursos cos que contan neste 2015. Para isto xa estamos na compañía de Anxo Queiruga, presidente do COGAMI. Anxo, moi boas noites. Boas noites. Grazas por acompañarnos. Xosé Ramón Girón, presidente de FEACES Galicia. Xosé Ramón, boas noites tamén. Hola, boas noites. Grazas por estar connosco. E tamén nos acompaña Delmiro Prieto, presidente de Daun Galicia. Delmiro, boas noites. Hola, boas noites. Bueno, moitísimas grazas aos tres por estar connosco. En primeiro termo, de que xeito comeza cada unha das vosas confederacións, asociacións este 2015? Con que folgos? Anxo, comezamos contigo. Bueno, con folgos sempre con ilusión, non? Quer decir, sempre o venho comentando que para o sector das persoas con discapacidade vivimos históricamente en crise, polo tanto, é dicir, o 2015 ten que ser un ano pois que nos axude a mellorar a situación que vimos atravesando nos últimos anos, porque as persoas con discapacidade non somos alleos ao que ven pasando na sociedade no seu conxunto e, polo tanto, nós sufrimos dunha maneira directa esta crise acuciante que levamos pois nos últimos 5 ou 6 anos, non? Temos que agudizar máis, se cabe, o inxenio para pôr en valor as capacidades das persoas. Optimizar máis os recursos non é posible, porque sempre o viñemos facendo así. Nós eso de máis con menos, pois para nós foi recurrente, e polo tanto o que temos é que chegar dándolle unha resposta ás necesidades que teñen as persoas con discapacidade e as súas familias. O que non pode ser é que no 2015 unha persona con discapacidade sexa un problema para a súa familia, e sobre todo aquelas persoas con discapacidade que están moito máis illadas, que son as compañeras e compañeros que viven no ámbito rural, e aí hai que facer especial fincapé e tamén no que é nos temas de atención temperá, vale? Que é dicir, os nenos e as nenas que teñen algunha discapacidade teñen que ser prioritarios na súa atención, e polo tanto temos que esforzarnos dende COGAMI e as entidades do movimento asociativo na defensa dos dereitos das persoas con discapacidade por riba de todo, non? Xosé Ramón, dende FEACES Galicia, de que xeito, con que folgos? O mesmo que lle preguntaba Anxo Queiruga, comenzamos este 2015? Bueno, pois comenzamos conseguindo non dar un paso atrás nestes últimos anos en canto pois a calidade ou a cantidade de servicios que conseguimos poñer en pé nos últimos 25 ou 30 anos, e como todos os anos, que Anxo describiu moi ben, nos somos xente que está moi acostumada a vivir co mínimo, sempre estamos nunha situación económica pois cando menos moi frágil, moi pouco consolidada,
non só porque hai problemas de carto, sino porque o traballo que temos por diante é enorme, e entón pois somos pois asociacións que cando conquerimos algún tipo de financiación, sexa grande, sexa pequeña, sempre é para o mesmo, que montar servicios. Que pasa? Que unha vez que os montas hai que mantelos dun ano para outro, etcétera, etcétera. Entón sempre vamos aí un pouco resoplando. Nos pensamos que, bueno, que vai sendo hora de que algún día nos sentemos a falar das necesidades da xente que teñen discapacidade por mor de enfermedade mental. É un colectivo bastante invisibilizado, pouco coñecido, e probablemente por aí sexa un dos beiros que temos que este ano darlle algo máis de pulo, non? E logo unha cousa que comentou Anxo que é importantísima, que é atención temperá. Temos que conseguir, por unha vez, que establecer algún tipo de protocolo, de plan de actuación con un mínimo de financiación que a faga mínimamente viable para poder empezar a traballar con rapaces dende o momento en que xurde o brote da enfermedade, non? Delmiro Prieto, de Galicia, mesma pregunta. De que xeito comezamos este ano? Pues hombre, yo creo que de momento este año lo empezamos lo mismo que terminamos el pasado. O sea, pocas diferencias hay en este sentido. Efectivamente, si estamos hablando de un sector, de un colectivo que permanentemente vive en crisis, también hay que decir que cuando se produce alguna, en los términos en los que se produce, la que estamos viendo en este momento, lógicamente se acusa más y se resiente todavía más que el resto de la población. En este momento pues hablar a lo mejor de lo que es integración, de lo que es inclusión, mejor todavía. Yo creo que partiendo de algo que es fundamental, y eso que es como un término conceptual, y es que es una persona que tiene algún tipo de dificultad del tipo que sea, lo primero que tenemos que tener en cuenta es que es una persona y que forma parte del tejido social del cual formamos parte todos. Eso es lo que en principio tendríamos que tener como base y partiendo de ahí extenderlo a todo lo que es el conjunto de la vida de una persona. En ese sentido, pues para no ya ahondar más en lo que les acaba de exponer, yo tengo que decir que el 2015, por fecharlo de alguna manera, empieza yo creo que con alguna preocupación. Sobre todo en lo que es todo este apartado, en el ámbito de la inclusión, en el ámbito de la participación en el conjunto de la sociedad de las personas con algún tipo de dificultad, como es el caso. Y me refiero fundamentalmente en algo que es tan básico y tan importante para todos, y sobre todo para los niños, como es la educación. Pues nos está entrando en vigor una normativa que precisamente es excluyente. Porque dentro de lo que es el ámbito educativo, una vez que entre en vigor, si es que se aplica y nadie lo remedia, las personas que tengan, todo aquel alumnado que tenga algún tipo de dificultad, va a llegar un momento en el que queden excluidos del sistema educativo ordinario y son segregados hacia lo especial o hacia aquello que le llamemos como le queramos llamar, pero es segregador. Esto es perjudicial no solamente para estas personas, sino para el conjunto. ¿Y por qué digo que es para el conjunto? Porque en el momento en el que estás formando a una parte de la población en la ignorancia de la existencia de otra, quiere decir que no estás formando a las personas en el conocimiento amplio de lo que es su base social, sino que se les está formando de una forma diferente. Por eso digo que yo, en este momento, y tampoco para extenderme más así de entrada, quiero decir que empieza con preocupación dentro de lo que podemos considerar el ámbito de la inclusión social de las personas. Seguimos falando desa integración, desa exclusión, e falamos desa eliminación das barreiras. Eu non sei como nos últimos anos foi evolucionando, non, esa eliminación de barreiras en todos os sentidos. Falamos de físico, falamos tamén psíquico, como non podía ser de outro xeito. E en que parte do camiño nos atopamos, Anxo? Bueno, eu creo que aí queda un longo camiño ainda por percorrer, vale? Quer dizer, eu sempre o digo, as barreiras máis visibles quizás sexan as barreiras arquitectónicas, sí, vale? Pero eu a menudo non o comento, quer dizer, as barreiras que realmente impiden que o sector das persoas con discapacidade avance son as barreiras sociais, quer dizer, e moitas veces, bueno, pois o comentado tamén Girón, non, na súa intervención, quer dizer, hai partes do colectivo e do sector pois que non se ven, como neste caso pois comentaba Girón das persoas con enfermedade mental, non? Temos que avanzar en eso, quer dizer, Delmiro tamén comentaba con respecto á inclusión educativa, é dicir, unha sociedade avanzada non se pode permitir prescindir dunha parte da sociedade, dunha parte importante. As persoas con discapacidade somos persoas que temos obrigas e que temos dereitos.
en España e en este país hai un montón de normativa, vale? Pero tamén hai pois un montón de recunchos para non cumprila. Vale? O primeiro que temos que facer é ordenar esa normativa. Hai unha convención de dereitos humanos das persoas con discapacidade que ratificou o goberno do Estado español, ratificou o Parlamento galego, e hai que porse dunha vez por todas a traballar en ela para, en definitiva, para que as persoas con discapacidade teñamos unha igualdade de oportunidade real e efectiva, non? Documentación e papeles. España é un país moi avanzado en isto, pero insisto que o que hai que poñerse máis á obra e a desenvolvela creendo realmente nas capacidades das persoas con discapacidade e sendo conscientes de que unha sociedade como a nosa non se pode permitir prescindir deste máis de 10%, neste caso da población galega, que é o que representa o colectivo das persoas con discapacidade. Xosé Ramón, en que parte do camiño nos atopamos segundo o CEACES Galicia? Bueno, pois, por continuar co razonamento que estaba facendo Anxo, estamos nunha situación onde os gobernos, os autonómicos, os centrais, os europeos, levan 10 anos firmando un montón de papéis, un montón de declaraciones, a Declaración de Dereitos Humanos, a Organización Mundial da Salud fixo firmar un montón de papéis. Para facerles unha idea, en estes momentos, a definición de discapacidade non parte de cal é a discapacidade que ten a persoa, senón cales son as barreiras que a sociedade lle pon a esa persoa para integrarse. É dicir, hai un cambio absoluto de paradigma no concepto de discapacidade e o que hai que facer é poñela a funcionar. Que ocorre? Que moitas veces este tipo de grandes convencións, de grandes documentos que firman os estados, dá a impresión de que se firman un pouco, pois, bueno, pois porque hai que facelo, porque, en fin, é o que manda os tempos nos que estamos, ou non facelo queda como feo. E o que temos xa que empezar a pedirlle que sexan, bueno, pois, responsables do que está posto nos papeles, xa que firmaron, eso está aí, e, polo tanto, o Estado ten que facer un esforzo enorme en aplicar aquelo que se comprometeu a facer. E que penso que é un traballo dos que estamos na mesa facer de martillo pilón durante o tempo a partir de ahora este ano, recordándolle aos estados, aos gobernos, que hai unha serie de compromisos que están aí e que hai que empezar a traballar sobre eles e que de alguna maneira, se non o fan, están incumplindo unha lei. E esta é unha percepción que todavía os gobernantes non teñen, eles non teñen esa sensación de estar incumplindo nada, cando realmente, bueno, se comprometeron públicamente por escrito, e pensamos que hai que ir adaptando a situación das persoas con discapacidade ao que é a situación real. É dicir, pasaron moitos anos dende que comenzou todo isto e ahora mesmo, digamos que hai pois toda unha marea internacional a favor de cambiar radicalmente esas definicións, esas maneiras de ver a discapacidade, e penso que temos que aproveitar esa ola, subirnos a ela e facer que se cumplan dunha vez por todas aqueles compromisos que están firmados, non? Delmiro Prieto, dende Daun Galicia, en que parte do camiño nos atopamos? Contanos. Mover un elefante a soplidos es muy difícil. Sí, pero é o noso traballo. Ya lo sé, y de hecho creo que hay bastante constancia de ello, pero también por eso hay que ser conscientes de la dificultad que supone, y no porque sea difícil, sino yo creo que muchas veces porque es que no hay voluntad de hacerlo. Mira, precisamente con motivo de la comparecencia que todos tuvimos ante la Comisión No Permanente del Parlamento de la sentencia del CIEM, yo hacía la siguiente reflexión. 13 de diciembre del 2006, creo que fue, la ONU aprueba la Convención Universal de los Derechos de las Personas con Discapacidad. Marzo del 2008, el Estado español se suma, se adhiere, la firma y la asume como propia. Con posterioridad lo hace el Parlamento de Galicia. Y la pregunta es, ¿una foto muy bonita para qué? Nada más que para eso. Yo estoy seguro que 2 semanas después de haber firmado aquel documento, la mayor parte de los que la suscribieron ya no se acordaban que lo habían hecho, ni saben qué quiere decir. Y para muestra, a lo que me acabo de referir precisamente de la Ley de Educación, que contraviene de la A a la Z la propia Convención. Entonces, ¿para qué sirve? Segundo, efectivamente, hay que estar ahí, pero seremos conscientes de que quien hace la ley es quien primero la incumple. ¿Qué está pasando con el empleo y el empleo público? Hay normas y hay legislación que dice que todas aquellas empresas, todas aquellas entidades, instituciones, etcétera, que tienen un porcentaje de trabajadores, tienen que tener
precisamente una reserva para personas que tengan algún tipo de dificultad. ¿Alguien me quiere decir cuántos hay en la administración? Sea la autonómica, sea la local, sea la provincial, me da igual. ¿Cuántas personas con algún tipo de dificultad, de discapacidad intelectual física hay empleadas? Es decir, quien hace la ley es quien primero la incumple. Entonces, bueno, ¿es difícil? No, es cuestión de voluntad. Y yo la pregunta que me hago muchas veces es si realmente cuando estamos todos o cada uno sentado ante alguna de las autoridades correspondientes a la materia y nos dicen que sí, que efectivamente que eso es así, realmente no creen. Porque es cuestión de credibilidad. Si alguien realmente cree eso, pues no tiene que resultar tan complicado ni difícil dar un paso al frente y efectivamente empezar a aplicar la ley que ellos mismos hacen. Facía referencia del Miro a dous asuntos tamén importantes. Falamos desa inserción do mundo laboral das persoas con discapacidade. Eu quería preguntarvos agora por como está marchando, como está evolucionando. Sé que evoluciona nos últimos anos. E tamén un pouquiño do poder público, pois o que facía de referencia, non? Realmente nas súas políticas e coa execución das mesmas teñen en conta a día de hoxe as persoas con discapacidade, Anxo? Bueno, es decir, aí hai que recordar que houve pois un recorte drástico das políticas activas de empleo en todo o territorio nacional, vale? Aquí como entidades que, bueno, pois que estamos nesta mesa e que formamos parte do CERMI Galicia, desde o CERMI pelesouse para que as entidades do sector da discapacidade se mantuveran o que eran os orientadores e técnicos de emprego, vale? Unha parte do financiamento das medidas activas de emprego e conseguiuse que unha parte se mantuvera, pero unha parte, a outra parte desapareceu, vale? Aí levounos a ter que redoblar esforzos para manter o personal que tiñamos dentro das posibilidades e buscar outro tipo de financiación, outro tipo de recursos para manter o que eran os servicios de intermediación laboral en funcionamento. A nós, ainda a día de hoxe, é un servicio onde temos un déficit moi importante, vale? O víamos pois na última xunta directiva e tamén recentemente onde Cogamin este servicio pois perde 200.000 euros cada ano os últimos 2 anos e, polo tanto, é un tema que nos estamos repensando, porque é verdade que estamos dedicando moito esforzo, hai casi 50 profesionales en todo Galicia traballando de cara á inserción laboral de persoas con discapacidade, pero necesítase, non pode ser só un compromiso da administración autonómica, porque non é suficiente e é necesario pois que os concellos e as propias administracións provinciais pois teñen o seu compromiso de financiar este tipo de servicios, porque son servicios específicos para persoas con discapacidade e que requiere dun coñecemento e dunha especialización moi concreta, vale? E despois, bueno, quer dicir, con todo eso e co esforzo que se ven facendo, pois hai que dicir que o que en Santiago e comarca, pois no ano 14 fomos quen de atoparlle traballo a 147 persoas con discapacidade que cando menos teñen un contrato de unha duración de 6 meses, vale? En total foron 204 contratos, sí que se ve que a contratación é de menor calidade tamén no caso das persoas con discapacidade polo tipo de contratación que se fixo, e despois tamén dicir que o correspondente ao Concello de Santiago foron 84 persoas con discapacidade a que atoparon un emprego a través do Servicio de Intermediación Laboral. Isto supón un esforzo moi significativo e moi importante, en este caso pois para Cogamin, para manter este servicio en funcionamento, porque despois aquí pois hai distintas accións, vale? Porque non nos esquezamos que para as empresas é un servicio gratuito e o que nos comprometemos é que en 48 horas e ofertamos 2 candidatos por cada oferta de traballo que nos fan, que se asusten ás necesidades que nos solicita a empresa. Hai unha visita de captación de oferta de traballo, hai visitas para conveniar os períodos de prácticas das persoas que se forman, quer dizer, hai un traballo, hai accións de técnicas de búsqueda de emprego, quer dizer, hai un traballo moi intenso, moi individualizado co noso colectivo, co grupo de persoas, e isto pois requiere dun compromiso e dunha financiación un pouco por parte de todos, porque senón, efectivamente, non se desmantelan estes servicios que non somos quen de sostelos. Xosé Ramón, falamos desa inserción laboral das persoas con discapacidade en DFFs Galicia, falamos tamén, por así decirlo, desas políticas que se levan a cabo en dos gobernos. Vamos a ver, nós pensamos que é absolutamente imprescindible, inda que
eu entendo que en un momento onde o traballo é un ben tan escaso e, polo tanto, ten un valor específico alto, nós temos que seguir exigindo a administración que faga unha discriminación positiva respecto ao emprego cando fala de persoas con saúde mental. Por qué? Porque é a súa obligación legal e, ademais, é unha obriga absoluta axudar a normalizar a vida das persoas que máis difícil o teñen. Ese é algo que está aí e que hai que facer. Nós desde FEAFES temos moi claro que o que mellor vai a pronosticar a evolución dunha persoa que ten un problema de saúde mental a longo plazo é a inserción laboral, incluso por riba das calidades que pode haber en canto aos diagnósticos e os tratamentos. Pois por qué? Porque somente cando unha persoa síntese un ciudadano que ten un emprego, que ten unha serie de responsabilidades, recibe un salario, etc., normaliza en definitiva a súa vida, cando empeza realmente a sobrepasar a enfermedad. Nós temos, un servicio específico de emprego para persoas con saúde mental que chamase OREN, que está, funciona conxuntamente co Servicio Público de Emprego, no cual traballan persoas especializadas en buscar empregos acordes cas posibilidades das persoas que nós queremos empregar e desenrolámoslo a través de 9 programas distintos. Están, en colaboración con entidades autonómicas, outras con fundacións ou con sectores empresariales, que en definitiva o que trata é de ir pouco a pouco convencendo aos empleadores de que unha persoa con saúde mental pode traballar e que, ademais, a experiencia que temos aquí en Galicia, que é bastante longa xa, demostra cos números na man de que non só se pode facer, senón que prácticamente o 100% ao cabo de ano manteñen o posto de traballo, é dicir, que é unha persona absolutamente na que se pode confiar a hora de sentarnos a traballar, non? Demira Prieto, dende Down Galicia, que é o seu posicionamento en respecto a estes asuntos, nesa inserción laboral e nesas políticas, eu creo que se quedou un poquinho claro que se levan a cabo, sé que se levan en os gobernos. Sí, pues ya he hecho un poco la aclaración, entrando en el terreno de lo que es el mercado laboral en su conjunto. Decir primero, y que yo creo que llegar a una situación de adulta y tener un empleo es un objetivo, es un fin. Para llegar ahí hay que empezar desde el principio. Y cuando una persona nace, y sobre todo con algún tipo de dificultad, lo que se acaba de hablar en este momento, bien desde atención temprana, desde el ámbito educativo, desde el ámbito formativo, etcétera, etcétera, son todo actividades y políticas transversales que inciden en un fin. Ese fin es llegar a un estado de adulto en condiciones de poder incorporarse al mercado laboral. ¿Por qué? Entre otras cosas, porque esa persona, aparte de ser autónoma, poder llegar a ser autónoma, en otros casos también sirve para prevenir lo que es situaciones de dependencia. Tanto que estamos hablando de la dependencia, y siempre, en estos casos, analizado desde el punto de coste, del coste que tienen las cosas. Hay cosas que son gastos y otras cosas que son inversiones, depende también muy bien quién las diga. Pues haciendo todo esto, y que en muchos casos tiene un coste mucho menor que haciendo las políticas asistenciales, se llega a una situación en la que se puede prevenir esa dependencia. Una vez que se llega a ese punto, y lo mismo que se comentó antes, pues lógicamente también hay unos sistemas de formación prelaboral, que no voy a extenderme en el gallo porque sería bastante complicado, pero que sí inciden precisamente en eso. Y lo mismo que hablaba antes de lo que son las administraciones públicas, tengo que decir que desde la iniciativa privada es justo todo lo contrario. O sea, la respuesta que hay es una respuesta francamente satisfactoria e interesante, y con casos, ni uno ni dos, sino unos cuantos, que cuando un joven llega, se incorpora a una empresa a trabajar, pues resulta que se termina quedando. Y lo que nos transmiten precisamente los distintos miembros de esa empresa, pues yo me gustaría que fuese público para que todo el mundo lo supiera. Efectivamente, las personas, todos somos iguales, todos somos diferentes, todos tenemos nuestras habilidades y nuestras debilidades. Pues a nosotros, a cualquiera de nosotros, se nos presupone capacidad para todo. A una persona que tiene una dificultad se le presupone dificultad para todo. No, pues valoremos a las personas por lo que son y también por sus capacidades, no solamente por sus debilidades. Y el mundo laboral, el ejemplo que está mostrando, y sobre todo desde la iniciativa privada, pues es ese. Naturalmente, que pueden ejercer un trabajo, lo ejercen y se quedan. Quedanos 2 minutos de tertulia, quedanos moi poquinho tempo, así que nada, en menos dun minuto, Anxo, cal sería a principal reivindicación que a día de hoxe tería desde Cogami? Contanos.
Bueno, é dicir, a principal... Imagino que serán moitas, pero bueno. Son moitas, non? Pero, é dicir, que dunha vez por todas sexamos quen de que cando falamos, e políticamente se fala moi a miúdo de que as políticas transversais para as persoas con discapacidade, pois que efectivamente sexa así, non? É dicir, non podemos estar facendo departamentos estancos, pois cando falamos de persoas con discapacidade ou ben falamos de benestar ou falamos de sanidade, non temos que falar cando falamos de ocio, cando falamos de emprego, cando falamos de vivenda, cando falemos do que falemos. E os concellos teñen que planificarse tendo en conta a diversidade, e iso no escalafón da cadea que corresponde, pois o mesmo as diputacións e o mesmo a administración autonómica. As administracións autonómicas teñense que implicar todas as consellerías do goberno. A discapacidade non é un tema de benestar, e sanidade imos cando estamos enfermos, máis nada, non estamos enfermos todo o ano, nin moito menos, non? Por lo tanto, teñamos claro este tipo de cousas, poñamos en valor as capacidades das persoas, o apuntaba tamén Delmiro, que é dicir, vexamos estes temas como unha inversión en calidade de vida e como unha cuestión de justicia social, con un colectivo que ten unha desventaxa importante e que ademais é un colectivo frágil e que vive momentos casi cada ano de incertidumbre, non? En menos dun minuto tamén, de Cefes Galicia, Xosé Ramón, principal reivindicación. Pois por apoiar o que acaba de decir Anxo. É absolutamente imprescindible que a Administración sexa capaz de organizar o que sexa que facer, de tal maneira que as políticas sean transversais a todas as consellerías, todos os servicios de administración pública, e conseguir que eso se leve ao mismo nivel nas diputacións e nos concellos. Xa para rematar, este foro de actualidade dende Down Galicia, Delmiro Prieto, principal reivindicación. Persona con discapacidad, en primer lugar, es una persona. No es un sujeto de compasión, es un sujeto de derecho. Inclusión y respeto. Y una persona con discapacidad no es una persona enferma. Lo dejo. Pois con estas conclusións, con estas reivindicacións que damos, Anxo Queiruga, Xosé Ramón Girón, Delmiro Prieto, moitísimas grazas por estar connosco. Seguiremos analizando toda esta actualidade neste foro en Santiago Televisión. Un auténtico placer, moi boas noites. Boas noites, gracias. Boas noites tamén a todos vostedes, pasen boa noite, lembren que voltamos aquí en 7 días con o noso foro de actualidade con máis novas destacadas. E sean felices, ata logo a todos.